Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas noites, benvidos unha xornada máis ás Pontes hoxe, venres 27 de marzo, xornada na que toca botarlle unha ollada a todas as últimas novas que acontecían nestas horas aquí no Concello das Pontes e tamén a todo o que nos agarda para esta fin de semana, porque arrancan as vacacións de Semana Santa para moitos e para moitas. Nos comezamos hoxe visitando, neste caso, a Pardo Bazán, porque continúan a moi bo ritmo os traballos de derrubamento do antigo colexio. Neste caso, para dar lugar a unha nova parcela onde se vai levantar a Casa de Acompañamento dos Maiores. Pouco a pouco o Colexio Pardo Bazán vai sendo pasto da maquinaria pesada e gran parte das antigas aulas e estadías do centro educativo son xa un mero recordo. De feito, as labores de demolición do edificio, das que se está a facer cargo a empresa Armacon, están a ir a moi bo ritmo e a día de hoxe xa non existe nin o patio cuberto nin as pistas deportivas. Asema de todo o material que quedaba aínda no interior do edificio, como pupitres, ordenadores ou estanteirías, tamén son xa parte da montaña de entullos que se irán retirando ao longo das próximas xornadas. Agora queda por diante tirar as diferentes aulas e a fachada principal para que será necesario outro tipo de maquinaria, uns traballos que poderían arrincar en maio de seguir con este ritmo, dando lugar a que xa no verán a parcela na que se vai instalar a futura Casa de Acompañamento do Maior da Deputación da Coruña quede totalmente diáfana. Nestes días, moitos foron os curiosos, veciños, exalumnos ou docentes que se pasaron pola zona para ver o que aínda queda en pé do único colexio privado que prestou servizo na nosa vila dende 1962 e que albergou a centos de estudantes de educación infantil, EXB ou bacharelato, ata que no 2009, por problemas económicos, pechaba definitivamente as súas portas. Agora, tras case un mes de traballos, este espazo vai asumir unha nova función da man da primeira residencia de maiores de última xeración impulsada pola Deputación da Coruña e o Concello das Pontes, e onde o Goberno Provincial vai investir 30 millóns de euros ao longo dos vindeiros 30 anos. Un espazo que vai xerar 70 empregos directos, que contará con 59 prazas e que se vai organizar en 4 unidades de convivencia que se abrirán á comunidade e se integrarán no barrio. Estas instalacións contarán con habitacións amplias, espazos abertos, cociña, salón e baño propio, e incluso con zonas verdes como a hortas, ademais de xardíns e zonas de encontro familiar, o que se vai sumar unha tecnoloxía de vanguarda para o cuidado e benestar dos usuarios e usuarias. Seguimos con máis cousas porque despois do descanso da Semana Santa volverá outra vez ao traballo o Clube de Saúde da Asociación Española contra o Cancro. Unha iniciativa impulsada da Xunta Local precisamente desta asociación aquí na nosa vila e para que aínda temos a oportunidade de anotarnos. Tras a Semana Santa, a Asociación Española contra o Cancro, mediante a Xunta Local das Pontes, vai volver a abrir o seu clube de saúde. Será damando un primeiro encontro o día 7 ás 5 da tarde nas instalacións do Centro de Saúde das Pontes, unha sesión coa que se vai inaugurar esta segunda edición de xuntanzas, dirixidas a fomentar a saúde integral de pacientes oncolóxicos e familiares en todas as súas esferas, e que no 2025 foron todo un éxito. O igual que o pasado ano, serán encontros de 75 minutos e desenvolveránse semanalmente ata o mes de novembro. Entre as temáticas que serán protagonistas haberá sesións sobre alimentación saudable, actividade física, hixiene do sono, xestión e autocuidado emocional, e tamén se abordarán medos e tamén realizaránse actividades culturais. O proxecto de participación totalmente gratuita e para anotarse ainda é posible inscribirse no Centro de Saúde, no Departamento Municipal de Benestar Social ou mediante o número de teléfono 900 100 036. Seguimos con máis cousas porque esta fin de semana teremos novo cambio de hora. As 2 da madrugada do sábado pasarán a ser as 3. Esta fin de semana entrará en vigor o horario de verán, de tal xeito que na madrugada do domingo dormiremos unha hora menos, e que deberemos adiantar os nosos reloxos unha hora, así as 2 da mañá van ser as 3. As opinións ao respecto son do máis variadas. Para uns, o cambio supón un aforro enerxético importante ou aproveitarse mellor a luz do sol. Así asegura ao menos o Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía. Pero tamén é certo que son moitas as voces que poñen en entredito este suposto aforro enerxético. Ademais, expertos en saúde advirten que cada vez que se produce un cambio, hai problemas que se poden derivar do mesmo, como alteracións do sono, cambios no estado de ánimo e peor rendemento intelectual e físico. Dende 1974, a raíz da primeira crise do petróleo, puxose en marcha esta medida para aproveitar mellor a luz do sol e consumir menos electricidade. Dende 1981 aplícase como a directiva europea e dende 2001 a modificación horaria pasou a executarse xa con carácter indefinido. Visitamos agora a Biblioteca Municipal Ribera Rouco porque onte mesmo tiñamos nova sesión dos xoves na Biblio. Nesta ocasión, dende a biblioteca, aunaban esforzos xunto co Departamento de Benestar Social para poñer en marcha unha actividade dirixida a conmemorar o Día Internacional da Muller. Así tivemos a oportunidade de desfrutar de Rata ou Pirrata.
A Casa do Peso volvía onte abrir as súas portas ao teatro para os máis cativos, grazas ao Xoves na Biblio. Nesta ocasión, a Biblioteca Ribera Rouca unou programación coa Concellería de Benestar Social e apostou por un texto con temática sobre a igualdade e o Día da Muller, pero cunha particular protagonista, unha rata pirata. De feito, a historia de Rata a Pirrata, de Carlos Godoy, captou a atención de nenos e adultos grazas a unha colección de aventuras e historias ateigadas de humor e que tamén fixeron reflexionar ao público presente sobre temas do día a día, como a igualdade de homes e mulleres, a corresponsabilidade e a eliminación deses estereotipos que sempre están ligados aos sexos. Ser un pirata é o mellor que hai. Que hai? Coller un barco e cruzar o mar. O mar? Viaxar polo mundo sempre para diante, nunca para atrás. Ser un pirata negro é o mellor que hai. Sí que sabe a canción, de verdade. Ser un pirata é o mellor que hai. Que hai? Coller un barco e cruzar o mar. O mar? Agochar un tesouro, os inimigos esnacizar. Ser un pirata negro é o mellor que hai. Encántame! Gústache, Está ¿no? moitísimo. Xoves na Biblio vaise tomar un descanso a vindeira semana coincidindo cos festivos da Semana Santa, pero con regreso xa programado para o 9 de abril, ás 6 da tarde na biblioteca, con Catuxa Celá e os seus chivos, un contacontos para menores de 0 a 3 anos, moi participativo e, como sempre, con entrada libre. E máis actividades que nos chegan na Biblioteca Municipal, neste caso para o público adulto, porque continúan cos seus clubes de lectura. De feito, destas horas continúan debatendo a novela escollida este mes ao beiro do Clube de Lectura de Novela Negra, titulada Vestido de novia. Nos onte tivemos a oportunidade de compartir tempo cos integrantes do Clube de Lectura Tradicional. Non só Xoves na Biblio ou Relendo a Vida son programas fundamentais na Biblioteca Ribera Rouco para captar a lectores e lectoras de todas as idades. Tamén o Clube de Lectura estáse a converter en todo un fenómeno, capaz de captar en cada encontro a atención daqueles que atopan nestas reunións mensuais un espazo de debate sobre temas do máis variopintos grazas a un título literario. Ademais do Clube de Lectura Tradicional, que xa leva moitos anos de encontros e incluso cos propios autores e autoras dos títulos escollidos, tamén vai pola súa segunda edición o Clube de Novela Negra, unhas xuntanzas que arrincaban a tempada pasada e que están a ter unha inmellorable acollida con veciños e veciñas de todas as idades apaixoados deste tipo de historias e thrillers. De feito, nestes instantes, continúa a reunión de marzo deste clube no que se está a analizar pormenorizadamente Vestida de novia, un thriller psicolóxico de Pierre Lemaitre, e onte tocaba encontro do Clube Tradicional con las despedidas de Jacobo Vergareche. Iso sí, xa temos novas propostas de cara ao mes de abril. Así, para os amantes da novela negra, chega Os corpos dos Romanov, de Alberto Ramos, unha historia na que dous homes que entran nun bar e nin se coñecen non sospeitan que 5 días despois un deles vai morrer a máis do outro. E a proposta para o Clube Tradicional é a historia de Marcos Sánchez Calveiro, Festina Lente, unha viaxe pola Compostela dos séculos XVI e XVII mediante a figura do encadernador Ambrosio Cabaleiro. Por suposto, a participación en calquera destes dous encontros é de balde, pero iso sí, é necesario anotarse previamente na biblioteca. E como lles dicíamos na presentación, estamos xa en plena Semana Santa. Hasta a fin de semana arrancan as actividades litúrxicas e dende a Unidade Pastoral de Santa María das Pontes van a facer por todo o alto, porque domingo temos a popular bendición dos Remos. A Semana Santa chama xa as nosas portas. De feito, os escolares ponteses deron hoxe comezo ás vacacións correspondentes ao segundo trimestre do ano e moitos serán seguramente os que participen o domingo na tradicional bendición dos Ramos, o acto litúrxico co que daremos a benvida oficial á Semana Santa das Pontes. Mala que non será ata pasado mañá, cando teñamos a oportunidade de asistir a esta multitudinaria bendición, mañá mesmo temos a primeira das actividades da Unidade Pastoral de Santa María das Pontes coa bendición de Ramos, neste caso en Muras, ás 12 do mediodía e ás 5 da tarde no Parral. Para o domingo, a axenda pastoral inclúe misa ás 10 en Seixas e ás 11 menos cuarto en Roupar, e xa ás 11:30 na Praza da Capela do Carme, onde vai ter lugar a primeira bendición das Palmas e Ramos. Posteriormente arrincará unha procesión ata a igrexa parroquial e logo xa se vai celebrar a Eucaristía. Tamén se vai facer entrega neste caso dos premios do cuarto concurso, os mellores e máis bonitos ramos e palmas deste ano. Para pechar a xornada o domingo ás 5 da tarde, un representante da Unidade Pastoral vaise desplazar ata a residencia da Madalena, onde tamén vai ter lugar unha celebración de ramos para os usuarios e persoal do centro. E se vostedes son fans, neste caso, do folclore, da cultura tradicional galega, vayan apuntando nova data, porque en xuño chega a quinta edición da Romaría das Merendas, e o colectivo de gaiteiros das Pontes
ven de anunciar a xornada concreta na que van celebrar novamente esta homenaxe á nosa cultura e tradición. O colectivo de gaiteiros ponteses ven de dar a coñecer a data na que este verán van organizar a quinta edición da Romaría das Merendas e que o vindeiro 13 de xuño a Fraga de Dona Rita volverá a estar tomada por gaiteiros e bailadores de todos os puntos de Galicia para desfrutar a carón das augas do Eume desta homenaxe á música tradicional da nosa terra. Novamente esta festa terá os anos 50 como temática, polo que os participantes deberán asistir con roupa e traxes típicos da época. O igual que en citas anteriores, cada grupo deberá levar o seu xantar e a programación incluirá distintas actuacións dende o mediodía de grupos tanto locais como de concellos veciños e unha nova edición do popular concurso de bailes agarraos con premios para as mellores parellas. Polo momento, o cartel de grupos musicais participantes está sen confirmar, pero como é habitual nos vindeiros espazos informativos, continuaremos dando conta do listado de formacións que se van a animar a tomar parte nesta festa. Falamos agora de plans de cara á fin de semana. Un deles pode ser desfrutar do teatro, porque mañá mesmo arrinca a quinta edición do ciclo de teatro amador Concello das Pontes. O ciclo de teatro amador Concello das Pontes abrirá mañá as portas da súa quinta edición e con ata 4 producións amateur de formacións chegadas dende distintos concellos da contorna co obxectivo de dar a coñecer a creatividade e o traballo destes colectivos e tamén de promover o teatro como unha ferramenta de encontro, reflexión e convivencia. A Concellería de Cultura e o grupo que máis ten teatro volverán contar ata finais de abril co respaldo de 4 formacións que subirán ao escenario do Alobi distintas propostas escénicas que van dende a comedia ou o drama e aptas para todo tipo de público. A compañía de Ortigueira, o Bicho da Barra, vai ser a primeira das protagonistas desta mostra da man do texto Unha obra para o pobo, unha produción para todos os públicos que dirixe Agustín Bolaños e na que un grupo de veciños ten que idear unha obra de teatro para poder optar a unha subvención. Unha trama cómica, tegada de enredos, en a que se reflexiona sobre a vida cultural e a participación social da que poderemos desfrutar gratuitamente mañá dende as 8 no Alobi. Os convites, tanto para esta primeira proposta como para as outras 3 que integran o cartel deste ciclo amador 2026, pódense descargar dende a web aspontes.sacatoentrada.es de xeito totalmente gratuito, ademais do mesmo día da función 30 minutos antes na billeteira do propio Auditorio Municipal Alobi. Do teatro ao cine, porque precisamente as proxeccións non descansan na Casa do Peso, e tanto para mañá como para o domingo temos 2 novos éxitos de carteleira. Fin de semana na que moitos xa están a preparar as maletas para marchar de viaxe e desfrutar da Semana Santa. Para os que quedan aquí estes días nas Pontes ou non poden iniciar as súas vacacións ata dentro dunhas xornadas, tamén lles propoñemos un plan do máis atractivo como é o cine. A Sea Concellería de Cultura volverá a abrir as portas da sala de proxeccións da Casa do Peso mañá e o domingo, da man de 2 novas apostas cinematográficas, tanto para o público infantil como para os adultos. Precisamente comezamos coa acción para este último colectivo, da man del Mago del Kremlin, a adaptación da novela homónima de Julian Empoli e que narra a ascensión de Vadim Baranov, que é un productor de televisión que se converte no principal estratega do goberno de Putin. Poder. No seré el subordinado de nadie. Nuestro objetivo es el caos. Nos meteremos en sus cabezas. Crearemos un mito. Que los rusos controlan el mundo moderno. Que somos sus maestros. ¿Has puesto tu magia negra al servicio del poder? La política es el único juego al que merece la pena jugar. Es lamentable. Los estadounidenses me tratan como si fuera el presidente de Finlandia. ¿Qué me aconsejarías tú? Son fieras despiadadas. Vienen del vacío. Me han transformado en el diablo. Tu alma no tiene salvación. Debemos inspirar miedo y furia. Ten cuidado, más dura será la caída. Nadie está a salvo en Rusia. Baixo a dirección de Olivier Assayas, Jude Law, Alicia Vikander e Paul Dano protagonizan este drama político do que poderemos desfrutar mañá ás 7:30 ás 10 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. E para os pequenos da casa chega o filme de animación Tafiti e sus amigos, unha produción alemana na que temos de protagonistas a unha suricata e un porco bravo que, male ser completamente diferentes, serán capaces de facerse amigos e emprender unha aventura que os levará ao deserto na busca dunha flor milagreira. Debe haber algo que pueda salvarlo. La flor azul. Voy a ir a buscarla.
¡Hola! Podríamos formar un dúo. Púas y... Tafiti. ¡Hola, Tafiti! Y adiós, pues. Yo también voy a buscar la flor azul. Tú no vas a venir conmigo. Vais a buscar la flor azul, ¿verdad? Por ahí. ¡Vamos! Déjame en paz. El desierto es peligroso. ¿No huele a quemado? ¡Ay, no! ¡Ah! Animales indefensos y solitos. ¡Tafiti! Me alegro mucho de que hayas venido conmigo. ¡La mayor aventura! ¡Vamos a conseguir esa flor! Tafiti e sus amigos presentarase mañá e o domingo dende as 5 da tarde e, como sempre, as entradas xa se poden mercar online na web aspontes.sacatoentrada.es e na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada pase. E como a cada venres tamén cobra moita importancia a xena deportiva da fin de semana. Temos encontro para o Clube Deportivo As Pontes, que recibe domingo o Perlío, e tamén interesante choque para o equipo feminino senior, que neste caso recibe o líder do seu grupo. O CD As Pontes afronta un complicado compromiso esta fin de semana, xa que recibe o domingo ás 5 o Perlío, onde precisan dunha victoria para loitar por manter esa categoría. Tamén o domingo xogan as rapazas no Poboado, ás 7:15, ante o líder do grupo, o Dorneda. E o conxunto de veteráns medirase mañá ás 6 da tarde o Sin Querer. En xuvenís temos encontro como local dos A, mañá ás 12:30 ante o Valdenarón e descanso dos B. O igual que en cadetes, xa que os A xogan o luns ás 6 da tarde ante o Ánimas A e os B descansan. En infantil, saída domingo ás 12 para as rapazas que visitan o Villalonga de Pontevedra, na mentes que o conxunto masculino xoga mañá ás 6:15 na casa ante o Portuarios. En Alevíns temos dobre cita estes días para o equipo feminino, con encontro domingo ás 11 ante o Ural e xa o mércores da vindeira semana ás 5 na casa do Racing de Ferrol. En categoría masculina, os A xogaban esta tarde ante o Ánimas, na mentras que os B reciben mañá ás 14:15 o Estrella. E tamén esta tarde tivemos o encontro entre o Eume Deportivo B e o Benxamín A, na mentras os Benxamíns B mediránse mañá ás 11:20 no Poboado o Cedeira. En categoría pre-Benxamín, os A adiantaban esta tarde o seu choque con Arón Freixo, na mentras que os B visitarán mañá o Cariño dende as 10:30. En fútbol sala, o Esteo de segunda B recibe mañá ás 6:15 na Fraga o segundo clasificado da Liga, o Lugo Sala. Pola súa parte, o equipo B tamén xoga como local, neste caso o encontro que tiña que ter lugar a pasada fin de semana. De feito, dende hai uns minutos xa está en marcha o choque dos ponteses con Arón Futsal. Iso sí, os de José Senén terán pouco tempo para repoñerse porque mañá disputan unha nova xornada de Liga con derbi ante o Lago Sport dende as 8 da tarde no Municipal da Fraga. En cadetes, o domingo ás 12:30 temos encontro de Copa entre o Esteo e Arón Freixo A, e en infantil de preferente, o domingo ás 4:30, tamén nas Pontes, vaise disputar o choque entre o Esteo e o Meigallos. En cadetes, o domingo ás 12:30, temos encontro de Copa entre o Esteo e Narón Freixo A, e en infantil de preferente, o domingo ás 4:30, tamén nas Pontes vaise disputar o choque entre o Esteo e o Meigallos. En categoría Levín, o equipo de preferente xoga domingo ás 7 ante o Piringalla, tamén na Fraga, e os B reciben pasado mañá, pero ás 6:15, o Cidade de Narón A. Finalmente, en categoría Benxamín, temos o encontro entre o Esteo e o Narón Futsal, domingo ás 11:30, aquí nas Pontes. Con respecto ao Lago Sport, temos ese derbi entre o equipo A masculino e o Esteo B, como dicíamos, mañá ás 8 todos serán na Fraga, na mentras o equipo senior feminino xoga mañá como local ás 4 ante o Bule-Bule. No resto de categorías, o equipo cadete A viaxa ao pabillón do Palomar mañá ás 4, onde os agarda o Casás, e os B xogan o domingo ás 6 ante o Narón Futsal B. O infantil feminino recibe o domingo Montecaxado ás 7 o Ribeira B, e o conxunto masculino xogaba hai uns minutos ante o Noia e tamén xogará o domingo ás 11, neste caso visitando o Casás. En Alevíns, as rapazas xogaban esta tarde ante o Fiso Verde de Umbría, na mentras que o equipo masculino A viaxa o domingo ás 4 a casa do Deporte do Casas. Pola súa parte, os B tamén xogan lonxe das Pontes esta xornada porque pasado mañá, neste caso, teñen que visitar a Gándara ás 5 da tarde, onde os agarda o Cidade de Narón B.
En categoría Benxamín, os A xogan mañá ás 6 en Fene e os B o domingo ás 4 visitan o Naro Futsal B. En prebenxamíns, saída para os dous equipos. Os A xogan o domingo a 1 ante o Parrulo e os B estarán tamén o domingo en Ferrol, pero ás 12 na Malata ante o Caranzá. Rematamos con hóquei a patíns e 2 novos encontros para o Hóquei Club As Pontes. Así as cousas, os benxamíns terán que desplazarse mañá ata a Coruña, onde os agarda neste caso Santa María del Mar ás 11:30, mentras que os alevíns reciben mañá na Madalena ao Oroso, dende as 6 da tarde. Pois así rematamos. Nos volvemos o vindeiro luns, como sempre, 9:30 da noite, aquí na televisión local das Pontes, pero a información continúa puntualmente nas redes sociais do Concello das Pontes, na web aspontes.org e, por suposto, nos servizos informativos de Radio EM. Teñan moi bon fin de semana.